a verdade é que un luxo. E nada, compartir con vos este traballo, a verdade, tan duro, tan difícil, porque é un tema, digamos, un pouco áspero para meterlle o dente, como o que nos costou a nós indagar un pouco tamén o que estamos facendo nos nosos obradoiros, con chavalada, con familias, facemos todas educación afectivo-sexual e de alguna maneira pulsamos a realidade, non? E ademais, pois tamén nos documentamos e estamos vendo que o tema é peliagudo, tela, como decía. Entón, meterse nese tema, digamos que de entrada non é agradable, pero tamén queremos que saibades desde o minuto cero e é que nos lle facemos unha enmenda a toda a situación que nos ofrece este marco pornográfico que é no que, por desgracia, no que estamos e no que se están a educar as criaturas, pero criticamos todo eso, criticamos todas as distintas fisuras por donde se vai colando e as implicacións que ten, pero tamén damos unha resposta en positivo. O sea, a nós nos gusta o sexo e creemos que a sexualidade é algo fundamental para o desenvolvemento das persoas. Entón, o que sí denunciamos é que a pornografía non é sexo, non é sexualidade. Habería que plantexarse, rebuscar e plantexar unha erótica, unha repensar a erótica que está ahora mesmo esvaecida e pensar como queremos gozar, como queremos sentirnos, como queremos estar no mundo do desexo e no mundo do prazer, porque, dende logo, o mundo que temos non nos gusta. Este sería a idea un pouco básica, non? E agora, claro, hai que ir entrando nas distintas partes que montamos. Bueno,